Hoxe o destino Ría da Estrela, Ría de Muros Noia, estivo tamén presente en Fitur. A alcaldesa de Muros, María Lago, foi a encargada de dar a coñecer esta mañá a estrategia da marca turística desta comarca, que engloba os atractivos turísticos, culturais e gastronómicos dos 5 municipios que a integran. A idea era dar a coñecer a marca da Ría da Estrela, que é a marca comercial do produto turístico que pon no mercado, digamos, a Ría de Muros e Noia, a asociación dos 5 concellos que a conformamos, que son Muros, Outes, Lousame, Noia e Portodozón, para traballar de forma conxunta para dar a coñecer o noso entorno. O que pretendemos é dar a coñecer o noso produto gastronómico, o produto de calidade que temos en toda a ría, especialmente, evidentemente, o produto do mar, non? Pois hai varios hosteleiros que viñeron a facer unha demostración de como elaboran eses produtos e vamos a probar a ver se lle gusta a xente. Ademais da presentación oficial no stand de Galicia, dirixida aos profesionais do sector turístico, celebrou tamén outra segunda presentación dirixida especificamente aos medios de comunicación, cunha degustación de produtos da ría da marca Kilómetro Cero Margalaica, da man de Pepe Senande, do restaurante A Muradana de Muros, e Lucinda Camaño, da Casa do Zuleiro de Outes. A maiores, o persoal da Ría da Estrela aproveitou tamén a súa estancia en Fitur para promover o Camiño de Santiago pola Ría de Muros Noia, cuxo interese medra cada ano.